Na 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 na. Para aí. Que? Escoita, xa estades todos asubiando nas casas, como que nos recorda esta canción a miña por menos, miña rapazada. Como que non? Ven pa aquí, bons días, familia, como estamos? Que tal todo? Isto era Barrio Sésamo, acordaste? Era como un ourizo, Spinete, chamábase, Don Pimpón. Madre miña, escoita, sei que o vías, non é imposible, non os mundos de Yupi xa eran máis novos, é da miña irmá, máis ou menos, pero ti vías eso. Eu estou agora falando un pouco así da rapazada, das mocidades, da miña infancia, da túa infancia tamén, porque, bueno, seres un pouco maior, igual non vías Spinati, pero veía o teu fillo, e seras un pouco tal, teu pai ou tua nai falouche del, dame absolutamente igual. Hoxe temos unha receita espectacular, unha receita de polo á cervexa que a min me recorda a miña infancia. Por qué? Porque é unha receita que me encanta, que miña nai ten o punto perfecto para facela, e que é tan sinxela, que tanto está che bo. E ademais, o último resultado, con esa salsa vegañenta, con ese pa untar o pan, é unha historia increíble. Mira, vamos a facer unha cousa. Empezamos a receita xa para que ver que é unha cousa moi sinxela como case sempre e imos empezar, como sempre, tamén cos ingredientes. Mira, temos por aquí un pouquichiño de caldo, vale? Neste caso, caldo de polo. Podría ser auga tamén ou caldo de verduras, non pasaría nada, pero temos caldo de polo, así que vou non empregar. Temos unhas coxas ben bonitas xa sen pel para facer ese polo a cervexa. Temos cenorias, temos allo, temos tamén un pouco de cervexa, como non, temos esas noces, temos cebola, temos unha boa amada de perexil e temos tamén un pouquichiño de arroz para poder acompañalo todo. Mira a Lidia como vende rosa como Spinete. Tarará. Como que non? Moi bons días, Lidia, como estás? Eu non veía, sabes que tive unha infancia triste porque non vía Barrio Sésamo. É imposible, somos de unha quinta máis ou menos, Sí, pero non é por iso, sino porque coincidíame que tiña cole pola tarde, que era a mesma hora que botaban Barrio Sésamo e pertime Barrio Sésamo. O que eu che diga. Infancia triste. O colexio este, como se chamaba? De doble turno, como se chama? Turno partido, non sei. Non, sí, pero como turno partido como os traballos? Non, a xornada continua no colexio. Eu non era das tardes. Sí, evidentemente, cando ibas a facer as actividades, o fubito, o baile galego, eu facía baile galego, sabíalo. Antes non había tantas actividades como non, agora, porque había máis calle. Sí. Había máis xogar na calle e tal. Agora, como as calles están como están as rúas, é complicado, tamén. Eu non me vou meter na crianza, vale? Porque, ollo, ti que tamén sabes desto e tal. A conciliación. A conciliación é moi complicado. É certo, nas casas, escoitade, por eso ten que estar o estachebó. Ves? Porque temos ese momento, así ás 11 da mañá, ás 12, a 1, onde nas poñan e tal. De repente, que vou meter este cachiño para falar con Lidia e con Iván e ver que cociñan hoxe, para despois tamén ter afiada a receita para facer na casa. Eso tamén é tempo, Cando tens que pensar en que vas a cociñar é unha historia moi rara. É unha carga mental, para moitísima xente ter que pensar e para agradar a toda a xente que come na casa, porque a este non lle gusta isto, outro non lle gusta o outro. Vale, xa falamos algunha vez. Moita xente di, pero dime, que queres de comer? Fagocho, tal cual. Non é tanto a elaboración, sino a carga mental de pensar... Eso de fagocho xa falamos ti máis eu. Non hai maiordomos, Cada un que se quere facer tal, cada un que fago seu. Que aprendan a cociñar, como digo eu. Que aquí Lidia está aquí, pero sabe totalmente cociñar, de acordo. Tamén. Mira, hoxe o que imos facer unha cousa fora de Spinete, historias, que estaba guapísimo, Eu teño unha lembranza increíble. Imos facer un polo a cervexa, que podría ser outra carne, e incluso podería ser outra parte do polo, vale? Por qué? Porque eu encontro sempre que un tira por o que máis lle gusta a él. Eu creo que esta carne, as coxas neste caso, son como moi rezumentas, teñen ese punto de graxa, quiteille a pel tamén moitas veces. Quero facerche unha pregunta tamén dentro dun anaquiño, porque pásame unha historia. Vou empezar a facer a receita, pásame unha historia. Fala moito do polo da casa, tal... Os polos que temos en Galicia. Se tes a oportunidade de ter un polo da tua avoa, da tua tía, do teu tío, do teu primo, dame igual, dun amigo, maravilloso. Pero se non teño que ir á compra, como fai moita xente tamén en Galicia, por moito que nos preste, e ten que pillar, pois, é que a pel ten moito químico. É que o químico deixase na pel. Que historia é esa? Contanos un pouco por aí, por. Tamén hai que ter en conta que temos moita quimiofobia.
que é moitas veces polo descoñecemento, non? Pensamos mal de cousas que non entendemos, pero pensade que a auga é H2O, todo é química. Se eu como unha laranxa, estou comendo vitamina C ou ácido ascórbico. Toma aí, toma, como? O sea, que, Todo ten unha fórmula química, todo o que comemos. Iván o do Estachebón non bebe auga da villa, nin da fonte. Toma H2O do campo, das nosas terras, das Todo é nosas química. montañas. Que pasa? Que non toda química é algo malo nin é algo negativo, non? De feito, é algo que está moi controlado. E gracias á química, pois, por exemplo, temos máis seguridade alimentaria. Non morremos tanto por infeccións alimentarias nin por cousas que había antes, non? Vale, entonces a historia é, porque a pregunta é clara, por que o químico quédase na pel do polo? Non. Da todos Non hai lados. ningún problema por químicos no polo. O maior problema, sabes cal é do polo? Que? Da pel do polo. É que é unha carne moi sucia a nivel bacterias. Bacterias. Por exemplo, como Campylobacter, hai diferentes bacterias que hai que ter moito cuidado ca manipulación do polo ou a lavalo, que non salpique esa auga, o mesado. Eso xa falamos algunha vez de que non lavar e xuntar con todo, lavar as máis igual que cos ovos, non? Un pouco con esa historia. Os trapos de cociña, os coitelos, non? E o máis problemático do polo é eso, a hixiene, non? A hora de manipular todos os accesorios e ter moito cuidado cando lavamos, que hai que lavalo, pero lavalo con cuidado de que non salpique, non? E agora que está tan de moda co tema xa da pel, falando un pouco e meténdonos así en batalla, como é a historia? Vamos a ver. A pel ten graxa, un porcentaxe graxo totalmente, pero tamén dá un pouco así de esa sustancia. Sí que é certo que se teño unha peituga, que moitas veces por eso falábamos un pouco. Por que escollo esta parte do polo? Porque é unha parte que xa ten graxa la per se, e non preciso da pel, pero xa unha peituga que hai moita xente que lle gusta, ollo aquí. Teño un primo que chama Óscar que gustalle a peituga de polo porque non ten nada de graxa. Hai xente que lle gusta seca, carne. Seca, exactamente, como é tal cual, vou ir selando. Entón, home, eu entendo que esa pel se despois a quitas, pero para cociñar empregas un pouco menos de graxa da outra, tampouco pasaría nada, non? A ver, hai que poñer en contexto. Claro, a graxa do polo, case toda a graxa do polo está na pel. Exactamente. Pero tamén é verdade que, aínda así, o porcentaxe total de graxa do polo, incluindo a pel, é moito menor que de outras carnes, como pode ser o cordeiro, o porco, outras carnes. O cocho, non? Claro, que xa atrae entre as fibras musculares é imposible de apartar, non? Exactamente. Pois no caso do polo, podemos separala. Mais que nada xa non é tan problemático a cantidade de graxa, senón o tipo de graxa que pode perxudicar de cara ao colesterol. Vale, o sea, a graxa e o colesterol xa sei que van a entrar, porque pasa unha cousa, falabas unha cousa moi interesante agora, do tema da graxa que está metida, non? Intramuscular, que se chama intraveteada e tal, e no cocho moitas veces incluso hai partes, e pasa tamén no polo, hai partes que en realidade teñen máis graxa que outras. Falamos da peituga e da coxa, isto ten máis graxa sen ter moitísima, é igual que un cacho de solombo, vale? Ou un cacho dese segredo que falamos moitas veces que ten esa grasa marmolada que lle chamamos, non? E que moitas veces tamén se di que se o cocho de boa calidad ou ibérico, unha historia así ou tal, cocho de castañas, eu creo que tamén valería, é unha graxa tamén como mellor que a outras, como é esa historia? Claro, a alimentación do animal condiciona o tipo de graxas que están presentes na carne, non? Pois un animal alimentado pois con landras, por exemplo, ou con castañas, vai a ter máis porcentaxe de ácido oleico, que é o mismo tipo de graxa que está presente no aceite de oliva, que fai que sexa beneficioso. Pero hai que ter en conta que sigue sendo unha carne rica en graxas saturadas tamén. Quero dicir, non é equiparable a tomar aceite de oliva de cara ao colesterol, pero perxudica menos. Perfecto, vale. Pero bueno, temos un por menos, sabemos que tal. E despois, o que máis me gusta a min do que falas agora e que moita xente despois toma a coña, somos lo que comemos, familia. Isto non hai outra cousa. Acaba de dicir que se o cocho come castañas, come landras, como tal, a súa grasa será de maior calidade. Non podes dicir, non está maldito, vale? Sí. Pois neste caso, se nós comemos receitas do Estachebó, como Lidia máis eu, mira que cálida. Por favor, mira que cálida. A ver, vou presentar unha obxección aquí ao discurso. Xa estamos. Xa Me dicía gusta eu. a mí exetar, encántame. A Mira, ver. non son abogada, pero a mí encantareme isto de protesto, porque a mí encántame protestar. Digo unha cousa. Valías. Valía, verdad, Valía protestar. pa abogada, digo eu. Valía pa abogada, valías valías... Non, a máis aí dando caña destas de cousas chungas. Pero a ver, que o que pasa? Quero dicir, non só somos o que comemos. Porque, quero dicir, xa sei que é unha frase... Moi bonita, sei o que querías dicir. Pero non todas as persoas que teñen os mesmos hábitos van a manifestar os mesmos resultados de saúde
nin a mesma estética nin composición corporal. Pois a mí eso gústame que o digas, vale, gústame Porque que o hai unha digas. predisposición xenética, non? A xenética condiciona e os hábitos determinan, non? Hai unha frase que me gusta moito que a xenética carga o arma, pero son os hábitos os que apretan o gatillo. Vale, tal cual. O sea, pero claro, pero se os meus hábitos son vos, ainda estamos falando, ainda con hábitos vos, e facendo máis ou menos o mesmo co teu veciño, cos mesmos hábitos, que a miña forma de comer, como tal, non sempre se manifesta, como acabas de decir, a mesma cousa, porque estamos falando de cada un é do seu pai e da súa nai. Exacto. Non? Como tamén se di normalmente por aí. Hai xente, por exemplo, que ten hipertensión ou que ten o colesterol alto e non está xustificado porque teña uns malos hábitos, sino que ten unha carga xenética moi forte. E outra persoa pode ter uns hábitos infinitamente peores e nunca elevarse o colesterol ou producirse unha hipertensión. Vale, eso é unha cousa que temos que ter en conta, porque despois a xente pásalle, que eu falo moito con Lidia, de xente que pasa pola súa consulta e tal, e que se ven abaixo, non? Por temas de, pero eu fago todo ben, e tal. A ver, está claro que se é de mal calidad, que é unha forma de falar así un pouco estrana, pois a veces pasan historias que xente pois fala tamén das herencias do corazón, das patoloxías. Se teu avó tivo un problema do corazón, se teu pai tal, é moi probable que ti tamén o teñas, e que te coides moito. Eso non quere dicir que non te coides, verdad? Claro, e de feito, Amigo, hai outros factores que pasan como máis desapercibidos porque o da alimentación, o da actividade física é algo que máis ou menos ese discurso vaise asimilando. Pero é o estrés, por exemplo, e o descanso. O sea, cantas veces o estrés sostido no tempo pode determinar unha enfermidade cardiovascular. Eu creo que é unha enfermidade do siglo XXI. O estrés é a enfermidade. Antes era, como chamaba, lumbago. Vale, o lumbago e tal. Agora é o estrés, o que estás falando. Pero por qué? Por que esas cousas, Lidia? Cando imos ao médico non nos mídenos pois o colesterol, mídenos a tensión, pero nos mide, nivel de estrés 8/10, vale, vaille dar algo. Sí, exactamente. Non é algo que temos en conta, non? E o estrés crónico sostido no tempo pode producir o que se chama inflamación de baixo grao, que predispón a enfermidades do noso século como cancros, enfermidades cardiovasculares. Por eso que non é só o que comemos, é máis tangible, é máis visible, non o que comemos, pero, por exemplo, a xente que non descansa ben, a xente que traballa en turnos de noite. Que turnes de noite, eso teño agora eu ponse má pel de galiña, porque teño un colega que bueno, el tipo manifestou unha enfermidade, non tal, pero traballaba pola noite e moitas veces teño lido esas historias de que parece que envelleces como por 3 ou por 4. Pasaba unha cousa interesantísima. Mira, a ver que pensades vos. Pasaba unha cousa interesantísima que eu traballei nalgúna hora de mozo, na carga, de prendas de roupa pa unha tenda moi coñecida por aquí, vale. Había xente que levaba moito tempo. Eu estaba estudiando a carreira, non durei máis de ano traballando nesta tal. Pero era un turno no que se empezaba ás 12 da noite e acabábase ás 8 da mañá ou ás 7 da mañá, máis ou menos, así, máis ou menos. E de repente eu vía que a xente falaba e tal, xente que xa era veterana, que lle crecía máis a barba cando traballaba pola noite, mira o que estou dicendo, que estaba como máis cascado, envellecía antes, dicían, nos últimos 3 anos que traballei na carga, como traballaba polo día, estou moitísimo peor. Pero moitísimo peor. Eso é unha historia, eu flipo. Claro, porque ao final, hombre, non entendo tanto disto, pero ao final pola noite cando se producen a rexeneración dos tecidos, non? A rexeneración celular, o sea, precisamos descansar, darlle un descanso ao corpo para facer estes procesos de rexeneración diarios, claro. Cando alteramos eso... O importante que é descansar. O importante que é descansar é que é darlle un toque ao noso polo. Mira isto. Aquí, o polo, xa perfectamente tornadiño. Vale, a ver se me vas pelando unhas cenorias que ti para eso des unha máquina. Eso é, que a Lidia quita o estrés cas cenorias. Xa xo digo eu tamén. Eu o que vou facer é empezar a facer nesta grasiña que xa ten ese ulido, esa historia do poliño tan bonito. Colle que queiras. Vou meter esta choiva de cebola, mirade. E pa dentro. E imos intentar facer unha cousa. Para que nós vexamos que a cociña é o que é. Isto é unha receita que dicía un principio que recordaba a miña nai. Miña nai fai unha cousa que é interesantísima. Vale, unha cousa que tiene que ser, por qué? Porque sempre que ten que facer, pois, o mítico potaxe, da igual que sexa de vigilia e tal, ese de verduras, que sabe a mamá, como dicimos na miña casa, e tal, sempre emprega unha base. Isto vou non repetir tantas veces na miña vida, porque somos o que comemos, somos o que descansamos, e somos o que vivimos. Vale, por que digo isto? E o que non. Porque miña nai... E o que non, tamén. Moi ben afiado, sí, señor. Porque eu
afinal, tes gustos e tes teimas e faz cousas como facían na túa casa ou no teu entorno, os teus amigos. Eu e tal. Pois isto pasa o mesmo. Miña nai facía sempre unha base de allo, cebola e cenoria pa unha crema de verduras. Mételles a base. Pa unha crema de tal. Claro, cenoria aí non... O sí que a cebola é allo como moi básico, pero a cenoria non se bota sempre no sofrito. Miña nai sempre e eu, pa levarlle a contraria, sabes o que fago? Emprego cabaza, a veces. En vez de tal, meto cabaza tal. Pero o que me gusta da cenoria, ao final, que é o que estamos a buscar, é ese toque dulzón que che deixa cando se tosta ben, E textura tamén, porque a cabaza sí que xa non ten a textura da cenoria. Porque ten ese almidón tamén, non ten almidón, e tal, pero a cabaza tamén. Sería un pouco como a pataca. No, non tanto, Non tanto. No, de feito, a cabaza e cenoria considéranse hortalizas, non chega a ter a cantidade de amidón que ten unha pataca ou que pode ter unha pataca doce. Vale, o sea, ten moito menos, é o que estás a dicir, pero ter ten algo, non? Algo ten, pero non é a min a textura non fariñenta, pero esa textura que lle dá un pouco o que che vou dicir, porque isto ímolo triturar absolutamente todo. Ora vou facer que isto se poche, saque a lume forte polo de agora, con esa grasiña do polo, que vaya sacando eses tornos tostados, vale? E o que vou facer agora é directamente acabar de limpar estas cousiñas así, que me deixaches perfectas, e vou a dar unhas rebandiñas. Con esas rebandiñas, o que fago é que se vayan tostando xunto con un pouquiño de allo, vale? Que pasa aí? Despois iso, ímolo meter tamén outra vez co polo e imos meter o que miña nai facía sempre, pero que pode ser viño, que pode ser auga, que pode ser sen alcohol, que pode ser sen gluten, que pode ser negra, dourada, tostada, porque hai pilsen, hai lager, hai unha serie de cervexas que non sabes ti como vai esta historia. Agora, a xente cerveceira sabe de todo, E ti cerveceira eres pouco, Sí, pero porque non son amarga en xeral, non son sabores amargos, non teño unha fobia a cervexa, sino o sabor amargo, pois non o disfruto. Pero moita xente dime que cando se inicia no consumo de cervexa non lle gusta a primeira vez. Isto é como de fumar. É como fumar. Moita xente tamén di eso, en plan, é como adaptarse socialmente, non? É un pouco forzado e acabaste habituando, pero eu creo... É que, pois mira, ora en serio, que tristura, non? Que non che guste unha cousa a nivel social que estés exposto a que mole máis o ser máis guai o de fumar. Pois hai xente que se mete con xente que non toma cervexa, mira ti, o sea... Non me meto, non, digo, mira que cousa rara, pero non me meto, de feito digo, que ben. A mí na cervexa, digo che que me gusta moito, pero non me paso, non son bebedor de pasarme nunca nas cousas. E se tomo un día 3 ou 4 cervexas que tal, a veces séntame mal. É dicir, tampouco se tomar 4 ou 5, unha cervexa un día, cun chisco de xamón, cunha oliviña, con esas historias, eso a min sí, Pero máis o ritual que a cervexa, seguramente. Claro, bueno, váleme o vermú, váleme auga, váleme leite. Ou porque a mellor estás acostumado que cando tomas cervexa é un acto social, estás compartindo un momento agradable, estás descansando e non estás traballando. A rutina do traballo, a rutina de tal, e de repente rómpela tamén ca cervexa, pois tamén é unha cousa que pode ser, claro que sí, como que non. Moitas veces son asociacións. A cervexa, que falamos moitas veces e non deixamos tal co do alcohol, como vai a historia tamén eso, porque eso a xente gusta de saber moitas cousas, pero todo o alcohol non se vai, non? Non se vai todo o alcohol. Eso de que se evapora o alcohol é parte realidade, parte mito. Para que se produza unha evaporación completa do alcohol, teríamos que ter unha cocción moi longa, de 2 a 3 horas para que se evaporara por completo o alcohol. Vale, con 2 3 horas. Espera que teño aquí unha... A ver se rescato, vale. Depende de varios factores, da temperatura, o sea, do método de cocción, do tempo de cocción, de se está mesturado con outros líquidos ou non, o que tarde en evaporarse. Vamos a estimar que máis ou menos nun guiso duns 20 minutos pode quedar ao redor do 40% do contido de alcohol. Vale. É dicir, nun guiso dunha hora pode quedar o 25% de alcohol. O 25? Mira, non sabía que era tanto, por exemplo. Sí que se evapora, pero non se chega a evaporar todo porque normalmente non cociñamos as elaboracións 2 horas nin 3 horas. Por eso que podemos porque tampouco hai tempo, ainda que non pasaría nada, Por eso que podemos empregar a cervexa sin alcohol, que lle dá o mesmo sabor. Ti coñeces a diferencia entre a sin alcohol e a 0,0? Non, pero sei que a 0,0 é como que ten que, o sea, que pode ter ou non, que sin alcohol pode ter algo de alcohol un pouquiño e a 0,0 é nada de nada, non algo así? Eso é. A sin, cervexa sin, quere dicir que pode levar ata 0,5 de alcohol. De alcohol, o sea, por exemplo, para unha embarazada. Exacto. Vale, por exemplo. Para embarazadas, para cativar, para xente que tivera problemas no pasado de adicións tamén, quer dicir. Váleme tamén, tes razón. Pasa que o proceso de elaboración é diferente. A cervexa sin é unha cervexa que se fermenta como as outras cervexas e despois se lle extrae o alcohol por proceso de evaporación ou de filtrado. Sí. Pero
A que é 0,0 xa leva un proceso de fermentación diferente que fai que non se chegue a producir alcohol no proceso. Polo tanto, asegúrase que hai 0,0 de alcohol e, polo tanto, que é seguro para no embarazo, na lactancia, pois na infancia. Eu creo que xa o dixen, como cambian os tempos, Lidia, porque a mí me parece unha maravilla isto. A miña nai dicíanlle, cando estuvo amamantando a este, bueno, iba a decir carneiro, da igual, a este tipo que tedes aquí diante, dicíalle o médico, o pediatra, que tomara un chisco de cervexa porque era a mellor calidad o leite que despois sacaba. Ollo piollo. E non saliu tan mal. Non. E non saliu tan mal. Eu digo aí, non saliu tan mal, Non temos, mira, para saber se saiches mal ou non, teríamos que ter outro Iván que foi amamantado sin cervexa e facer a comparación. Aí tes razón. Isto é o método científico. Aí tes razón, pero eso vai ser casi imposible, non? Por Vamos, é casi imposible. Mira, unha cousa rápida, que quero tamén dicir algo. Mira, ese arrociño que vou facer é coller un chisco de auga aquí, porque ímolo lavar un pouco. E imos bulir xa, porque isto está a piques de acabar. O que vou facer é deixar un pouquichiño de repouso, vale? Imos meter agora ben de lume, mira o que vou facer aquí, ben de lume para que empece a tosterretear un pouco xa isto e imos entregar outra vez, mirade como vai sacando esos tostados, imos entregar outra vez ese polo, vale? Unha vez que motamos o polo, Lidia e xente na casa, imos meter a cervexa e un chisco de caldo se o precisa e ímolo deixar aí, pois, cocendo un anaquiño. Polo tanto, o que facemos nós, non toquedes eso, tede cuidado porque eso non sabedes como subía. Collemos e colocamos de novo esta historia. Collame a cerveciña, esa é esa cervexa perfecto para min, vale? E ímola bautizar agora con ben de lume por aquí. Mirade que isto despois ímolo triturar, pero ten que cocer por agora un anaquiño. Vale, todos os seus zumes tamén por aí. Veña, isto deixámoslo por se o preciso dentro dun anaco, poñemos por aí, perfecto, Lidia, e agora o que facemos é o seguinte, lume a cachón e metémoslle esa cervexa. Se somos un pouco intelixentes, botamos en alcohol se queremos, ou calquera outra cousa, dá un pouco igual. O que sí que vamos a deixar aquí ahora que evapore un pouco que falamos. Pero isto vai cocer un anaquiño aínda. Vamos tamén buscar empregar ese caldiño que temos por aí, vale? Eso imos deixando por aí, eu creo que xa tal. E este arroz, mirade, este arroz vai ir para aquí. Por que digo isto? Vale? O arroz, que é basmati, un arroz longo, vale? O que vimos é buscar que toda esa suciedade, ese pouco amidón que ten para que quede ben soltiño despois, vaise ca auga. Xa falamos moitas veces debaixo do grifo, un anaquiño e tal, pero se o remollas un pouco, inda por riba como que se hidrata ese arroz. Cócese antes, non? Cócese antes, moito antes, de verdad, como 5 ou 6 minutos antes. Polo tanto, o que fago eu é, mentras eso se vai quedar aí, un anaquiño de nada, deixamos un pouco ese arroz aí. Vale? Xa vedes que a auga vai quedar un poquinho máis blanqueciña. Despois acabamos de aclarar e facemos as cousas como temos que facer. Agora, con isto aquí e con esta tapiña, o que facemos nós, é rapidamente, porque isto xa non lle queda nada que despois poñer un poquinho de arroz, é meter un pouquichiño deste caldo, non moito, despois aos poucos podemos ir tal. E imos tirar aquí máis ou menos, non quero mentir, pero 20 minutos, media oriña, vale? Para que se pode dar. Porque despois vais acabar facendo aínda nesa propia salsa que imos a triturar. Así que vamos volver de seguido nun chisquilichasqui para rematar, facer o arroz e ter tamén xa casi todo feito. Así que, vémonos agora. Xa podes apagar aí, Lidia. Xa está eso. Veña. E eu tamén, que xa teño este arrociño, bueno, máis que lavado, non te creas, Mira. Xa non deixa nada de auga desa blanquiña da que falábamos antes, dese almidón, desa historia, e agora o que queda é ben sinxelo. Mirade, temos por aquí, cuidado con isto que queima, vale, xa podemos quitar, temos por aquí unha auténtica base, un caldiño que vos dicía da miña nai, unha historia con esa cebola, con ese allo, con esa cenoria que mete melo. É unha salsa de verduras, ao final. É unha salsa, isto é unha crema. O que falamos moitas veces de crema pola noite con un pouquiño non sei que, con os garabanzos, con tal, pa dentro. Vale, rapidamente, mira, xa nin sin historias, eso para aí. Volvemos a meterlle un chisco de lume. Veña, lume tamén para esta ola de aí, porque aí vai rapidamente este arrociño. Sen aceite ni nada. Sin aceite ni nada. Mira, isto é unha cousa que me gusta por o tema do remollo, do que estamos a falar un pouco disto. Por que? Porque estamos a falar de que isto xa non temos ni que calcular a auga, vale? Como ten o repouso, en 10 minutos está este arroz.
en 10 minutos. Despois colo a agua que me sobra e teño arroz soltiño, feito perfecto. Eso sí, un pouquichiño de sal. Vale, así que aeito así, mira, pa dentro. Como que dous dedos por riba non pasa absolutamente nada. Directamente aí. O que teño que facer é botarlle ese chisco de sal, do que falamos, vale? Remexer para que ese arroz acougue un pouco nese fondo. Está tamén perfectamente listo. Veña, por aquí, eso que empeza a subiar. Vas coller as noces, por favor, e vas dar tamén unha subiada. Todas? Sí, todas. Imos facer un topping con ese perexil e con esas noces que vas flipar. Vale, así que ese polo, aí, ven escolleitiño, e o que facemos nos agora é botarlle esta salsumada. Xa sabes que me gusta moito que empregues froitos secos para as celebracións salgadas. Moi pro de froitos secos. Mira, isto que pasa é que mancha un pouco. Se me sobra un pouco de salsa, mellor. Vale, por qué? Porque vale para todo. Isto é para aquí que non sale. E o que facemos é como se fai nas casas, asubiar un pouco, facer a naniña, mira. Ea. Aí, este poliño vaise facer tranquilamente agora durante 10 minutos, que é o que vai ferver isto. E mentras nós, o que facemos é o seguinte. Mira, collo unha servilletiña, porque non sabes como mancha esta historia. Unha servilletiña que xa me manchou a tixola, o que fago é darlle un pouco de lume aquí, un chisquiño de aceite. Listo. Bueno, me cago en todo. Estás entrenando, Estás entrenando o boxeo. O boxeo dai nas súas, Mira, chisco aquí dese aceitiño, non teñades medo, vale? Imos facer como unha pequena fritura destas noces. Simplemente, aí, mirade. Mira como subiu nelas, Oh, que maravilla. Vale, perfecto, aí. Esto para ti. Esto empeza así, colle unha amada de perexil. Que isto está! Mirade, quitamos isto por aquí. Isto vamos a deixar para decorar, vale? Incluso isto, que xa me coñeces como son eu. Pa un caldo. Ole. Estamos conectados, Lidia. Estamos conectados. E aquí o que facemos é o seguinte. Facemos sempre esta pequena formiña, vale? Metémoslle unha boa traballada con ese aceite, con esas noces. Imos facer esta fritura deste perexil. Isto é o que vai hervir por riba, vale, de toda esa historia. Mirade como facemos así rápidamente. Non é salsa, é para empratar. É para empratar directamente. Na salsa non, porque xa teño, ora ainda quero que quede 10 minutos, e senón o perexil quítase frescura, que non me gusta nada. Mirade isto como está, Mira. Pop. Pero ten cuidado que está bailando moito, que está espesiña. E agora, aquí, como che digo, vale, botamos esta boa amada de perexil, facemos un pouco tal que así, dentro dun segundiño empeza a subiar, que xa estando, ten moito cuidado, a veces ten un pouco de auga ese perexil e salta moito, pero non nos preocupamos, e quedamos aquí, para que en 5-10 minutos teñamos isto xa todo amalgamado, todo con ese sabor. Agora o arroz feitiño, emplatamos unha cousa con outra, topping de noces con perexil, e a papar! Hoxe cociñamos polo á cervexa. Comezamos alpementando as coxas para dourar cun chisco de aceite e reservar. Ao mesmo tempo que picamos as cebolas e as cenorias para rustir uns minutos xunto cun par de dentes de allo, volvendo a incorporar as cosas xunto coa cervexa, deixando que evapore parte do seu alcohol para cubrir co caldo e deixar cociñar ata que este prácticamente feito. Tras ese tempo, rescatamos as verduras para triturar, facendo unha salsa ben cremosa que volveremos a incorporar á tarteira xunto co polo, deixando que se xunten os sabores uns 10 minutos máis. Tempo que aproveitaremos para acabar de lavar o arroz, remollado e cocer. Mentres, tostamos as noces cun chisco de aceite xunto co perexil picado que botaremos por riba logo de empratar o conxunto e comezar a papar. A ver, espírate. Espírate, como quedou sí. este guiso? E na casa, que estades a flipar, menudo polo á cervexa. Esa salsiña que é a base da miña nai. Ese polo, con esa maceración, con esa cervexa, con ese todo. Un chisquiño de arroz e algo de perexil con noces e a flipar. Este é o polo á cervexa do Estáchego. Auriño! A salsa está espectacular. Ollo piollo,